exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis o Exército Meque, un programa feito para esas persoas que antes de dormir din vamos a mimir. Para vos, persoas horrorosas, vai este programa. E como cada semana estou super ben acompañado, e a pesar de que esta é unha segunda proba, porque empezamos mal, volvín a meter a zoca, porque non me presentei outra vez. Moi ben, Carlos. Sí, bueno, pois este men de lerenda que lle fala é Carlos Vieito, está acompañado dos mellores meques que un se poda topar. Estou a falar de Lidia Veiga ¡Oli! e Miguel Gómez Abá. Que inmadura, Lidia Veiga, dicindo Por decir Oli. Non é de persoas inmaduras decir Oli. De ou personas... mimir. Non estou de acordo. Xa me vou posicionar. Antes de empezar a falar, xa me posiciono. Que é ser adulto? Non vamos... É que isto dá pa moito, Sí, dá para un programa, incluso. Podía ser. Sí, que pasa? Por que me mirades así? Non Porque eres o máis adulto, Miguel. Non, son... Eu vou arrastrar a parte infantil, a parte En serio? cativa. Eu creo que vou arrastrar ao final, a non ser que me ocurra unha desgracia, sabes, insalvable de alguna forma. Consideraste unha persoa que é adulta, pero a vez inmadura? Sí. Pódese ser adulto e inmaduro. Sí, pero non sei se dicilo con orgullo ou sen orgullo, sabes? Sin máis, o sea, non estou... Creo que é normal a día de hoxe, non hai problema por... E non vos dá a adoptar. sensación de que nos fixeron adultos sin o mellor querer ser adultos? Que un día estábamos nós felizmente na nosa vida Xa ves. e de repente unha factura do móvil, de repente que tes que ir firmar ali un papeliño ao banco por unha tarxeta de crédito, O seguro do coche. un seguro do coche. Cousas de adulto que non te esperas, que ti estás aí tranquilamente xogando Age of Empires na túa casa, Sí. coméndote uns chetos, Sí. e de repente tes responsabilidades de adulto. Empezan a chover cousas do ceo e non sabes onde che veñen as hostias. A ver, eu creo que é un proceso tamén, porque... Claro. É curioso como pasamos de ser cativos e querer ser adultos a ser adultos e querer ser cativos. Bueno, querer serlo, botalo de menos. Como que non se compaxinan ben estos términos. Estou moi pouco a favor Ademais desta é subjetivo, cuestión. porque cada un terá a súa fronteira, non? O proceso é distinto en cada persoa. Ou moitas persoas, ao mellor, E hai xente somos que- adultas, pero en realidad somos nenos Sí. e nenas atrapados en corpos de adultos. Porque Ai. acotando terreno do 1 ao 10, o sea, no, antes do 1 ao 10 pregunto-vos, que é ser adulto? O sea, pa vos, como en que lugar definides o ser adulto? Eu creo que é cando o xuiz che di hoxe vamos a xulgar como xa como adulta e non como menor. Vai, chum, Eu chum. cando cambiei o pediatra polo médico. Iso gústame bastante, a verdad. Polo médico do hospital, ¿no? Ou ir a urxencias e... A donde vai todo o mundo. Claro. E eu tardei moito, porque eu aferreime o pediatra todo o que podía. Ai, eu fui un proceso, no. Sí. Ollo, cuidado Eu con esa relación de dependencia que podes ter co teu pediatra. Sí, Se tes sí. boa relación co teu pediatra, despedirte do pediatra para pasar ao médico de familia, Olliño, cuidado. ollo con eso. Drama. Pode ser traumático, Sí, canto sí. menos. Se eu iba e tiña pelos nas pernas, estaba ali na consulta do pediatra e os nenos pequenos preguntaban, mira ese neno que ten pelos nas pernas. E eu tiña 15, 16, 17, eu que sei xa o que tiña. No, porque é con 16 cando deixas de poñen Sí. xa vacina do tétanos e xa te mandan directamente para o médico de familia. Sí. Así. Bueno, eso é as ventaxas que ten ir a unha privada, porque se vas pola pública supoño que te largan antes, ¿no? No, supoño, ¿no? Enchantóme. Comentario clasista. Sí. Metelle aquí un rato. Pero porque entendo que na pública non podes facer eso, non podes sí que podes seguir tirando do Non, fío. claro, eu estou falando da pública. Claro. Na privada podes ir ao pediatra con 50 anos. No, con 50 Mentras no. lle Si pagues. pagas... Sí, pero vamos, que podes tirar del, sabes, máis. Sí. A ver, eu confeso que Nos cun 45. Que é do meu pediatra. Sí. eu confeso que eu fun ao pediatra mellor con 20 anos. Bueno, Pero Non é coña. pero da pública. No, a un privado. Claro, que é a que? Podo preguntar? Non me acordo exactamente que, pero había un pediatra moi bo que bueno, é moi coñecido na comarca dos Sallas e da Barcala, e de Santiago tamén, que o tipo era bo médico, non sei se segue sendo o doutor.
como que cando ibas con algún problema cho detectaba, xa che daba medicación e Claro, tal. Pero fano, soleno facer os médicos. Deberían. Pero algúns soen fallar, porque Sí, é verdad. xogan un pouco a cegas e les van probando coa medicación. E este señor tiña moi boa fama de que chatinaba coa enfermidade, pero claro, estaba especializado en nenos. E claro, eu estaba seica bastante enfermo e miña nai dixo, mira, o carallo, ti Ti vente ese ao día entrando pediatra. con un chupachur na boca. No, pero era o que acaba de mal describir vestido. Miguel. Eu era un señor rodeado de nenos ali nunha consulta de Claro, nenos. claro. Encántame. Pero bueno, eu entendo que unha nai diría, mira, que me dá igual, que vamos a salvar a vida. Pero estamos falando da adultez física, pero tamén hai a psicolóxica. Claro, En plan, en que momento pasastes a ser adultos? Claro, é que En que momento? No, eu non o sei, creo El non. dixo- el dixeche do pediatra. Dixeno como exemplo, pero é unha concatenación de cousas, sabes? E ti, Eu creo ti que cando cando? me veu a primeira multa e tuven que pagala. Oh. A multa do coche. Hostia, é verdad. Claro. Algo así ponte no teu sitio, esti. Porque É verdad. a etapa universitaria prepárate un pouco, é que son como as prácticas para a vida de adulto. Sí, sobre todo se vas fora, claro. Claro, se tes unha beca, pois tes que gestionar o diñeiro, sabes, tes que gestionar o alquiler, tal. Unha previa, unha previa. É unha previa, unha boa previa. Pero claro, cando che ven a multa e tes que pagale e aínda non estás cobrando. E fixeches o de pagala antes de 15 días para a metade? Sí, por supuesto. 50%. Por supuesto. Home, sempre. Sempre. non fixo iso. Que non fixo eso? Eu creo que sumei puntos. Eu fun sumando puntos. Por exemplo, eu creo que sumei puntos de adultez, chamalle así, no carné de adulto, sumei puntos. Recordemos que Miguel de pequeno prendía lume no ascensor, É verdad. non? No, na casa, no salón mismamente. Sí, eso te resta menos 50 puntos se o fas con 30 anos. Pero hai cousas que suman, por exemplo, facerte autónomo un ano inteiro, eso suma puntos de Ui, adultez. sí, sí. Aí Pues, tardaches, Polo no teu currículum de adultez. Claro, eu xa fixen malabares con facturas, entrei nese círculo vicioso das facturas, de facelas, de non facelas, porque eu, claro, eu facía facturas, pero ao mesmo tempo tamén tiña que pagar cousas. Eso todo é unha especie de narrativa cíclica. Outro cousiña que che dá puntiños de adultez, e creo que todas as persoas que algunha vez vivimos fora da casa, é cando te enfrontas a facer a compra, xestionar a comida, a la cena, todo Xa ves. da casa. Porque cando vives con teus pais, aínda que sexas unha persoa funcional e fagas tamén de comer, fagas as tarefas da casa, tes o certo apoio parental, porque, bueno, a mellor teu pai fai unha cousa, tú nai fai a outra, e ti colaboras. Pero cando vas vivir só, aí a cousa cambia. Xa tes que Cambia. planificar a compra, porque dis, non compro pa mañá, compro pa toda a semana. E aí tamén te ves un pouco abrumado. E non é só facer espaguetis, hai que meterlle un pouco de nutriente ao corpo. Faste adulto cando de repente diste, considero que a este plato lle faltan verduras. Sí. Sí, Sabes? Diste, sí. faltanlle verduras. Algo está pasando. sí. Porque de pequeno diste, ojalá ser adulto para non ter que comer verduras, e vou comer o que eu queira, vou facer o que eu queira, vou salir hasta a hora que queiras. E de repente chegas á adultez e diste, que pereza salir, quedome na casa tan ben. Supoño que será eso tamén un pouco cambio a adultez. Unha Ahora- cousa... Si non, ahora que falades de supermercados e de comida, tamén un rasgo de adultez que eu vin, polo menos en min, e que falades xusto desto de facer a compra, é quedarse ca revista do supermercado X e botarlle vistacinos, sabes? A Darlle ver, unhas voltas, onde sabes? vou comprar Como- o detergente este mes? Claro, a ver, aquí claro, os precios facendo así os malabares, tal. Pois no día que tes na casa 3 ou 4 revistas desas, ollo. Porque eu empecé a acumulalas, claro. Outro plus Eu despois fago collage, que iso tamén é un pouco vai á contra. Vai, forradora. tamén, pero vai un pouco á contra da adultez, Sí, digo. Por qué? Facer collages. Como que o colaxes? Non sei, o collage é moi... Ahora puxose moi de moda, pero Ah. facer collages... Eu pensei Sí, que sí. o collage que dicías era recortar o deterxente no día é máis barato aquí. Non. Ora, os calamares neste no. é bastante Eu poño natural. o detergente e poñolle de patas 2 latas de mejillos. Claro, disciplina artística, estaba falando Claro, efectivamente. vale. Entonces é como que compagino a faceta de adulta ca faceta... Estás aí toda tú entretida facendo collage. Ai, carallo, os mexillóns, que barato. Confirmame, digo, oh, tía, vou ter que comprar as aceitunas Orozco. Pero esa estimulación creativa é necesaria durante toda a vida, así que non, Sí. non ten rasgos ni fronteiras de adultez. Outro, non debería, polo menos. outro rasgo da adultez é disfrutar facendo a colada. Eu gozo. Disfrutar. Gozo baleirando. Mira, por favor, tira No. pa lá, O caldeiro. tira pa lá, tira pa lá. Eu gozo moitísimo ver como fixen a colada branca e a de cor. Ai. Disfruto. Ai, en plan, ai, ai. ver o cesto baleiro.
Non podo. Vos non disfrutades? Eu do que disfruto agora é vendo vídeos ao millor destos de repente que tela a cociña cos caixos super ben ordenados e as especias aquí e as cousas de limpieza aquí e tal, e digo, claro, isto é o que lle dá sentido á vida, sabes? As latas de... Ter as especies ordenadas por orden alfabético. Bueno, too Hombre, much. pareceme moi interesante. Ter a colada ben feita, bueno. Secundario, Depende. secundario. Falamos de facer moitas cousas. É unha característica de persoas adultas, ou polo menos da nosa xeración, porque eu creo que a xeración dos nosos pais iban máis a súa bola, que é o de ser multitasking, o de facer moitas cousas á vez. Que, volvo a decir, eu creo que é xeracional. Eu creo que é de millennials pa baixo. O de que non podemos desaproveitar ni un segundo da nosa vida e temos que facer absolutamente de todo. Que vou pasear, pois teño que facer algo durante ese paseo. Sí. Que vou, non sei, a unha cea, pois teño que aproveitar tamén para sacarlle proveito a ese O restaurante. concepto de ser productiva. Correcto. Ser productiva. Que é ser productiva? Acabar exhausta, cos niveles de cortisol o que ven sendo polas nubes? Probablemente sí. Quizás o sistema levounos a eso. É sistema, verdad? É bastante meque-meque este Sí. sistema, teño que decir. Toca bastante os cullois. Dis, un meque non sería a mío estar rañando na barrigola. Pero é que resulta que ser multitasking é algo que penso que está bastante ligado a procrastinar. Porque Tamén, tú... porque batas cousas, claro. Exacto. En plan, en vez de centrarte nunha cousa e acabar e logo pasar a seguinte, sabes? E sígueste tanto que ao final estás facendo 4 e non as faz ben ningunha das 4. Sí, é máis, vou te dar un exemplo de multitasking, que é o único multitasking que fago eu. Exército meque. No. De moi meque-meque. Un multitasking super meque-meque é, por exemplo, xogar a 2 xogos á vez. Por exemplo, estás xogando Non te creo. estás xogando un competitivo, no, un, eu que Non sei, te creo. un LOL ou un Counter Strike ou algo desto. Sí. E cando morres, esperas a reaparecer, pois botaslle uns turnos ao Civilization. Eu son das que se mete en Google a facelo do dinosaurio, o de darlle ao dinosaurio, sabes? Sí, sí. Esa, Eu esa. tiven problemas por este multitasking, ca xente. Eso é imposible. É dicir, É eso... posible, tes dos No, xogos. sí. A ver, tes que ter un ordenador medio para poder facer, sabes, ter os dous xogos abertos. Eu creo que xogaría o Duolingo. Pero bueno, vale. Tamén. Me xogar ao Duolingo xa me parece uns niveles que es que é increíble. Pero mentras fas a colada, xogas o Duolingo, é un multitasking, se considera. No, Non me digas que te descargache o Candy Crush esta semana porque me estou creendo. Eso é moi de nai, É moi da abueleta. Sí, totalmente. No, Duolingo a tope co Duolingo. Estou a piques de chegar racha 1000. Basta. Dios, estou Ves? viciado. Carlos é desas persoas que te fan sentir mal, de verdad. Sí. De verdad. Antes, mira, cando éramos nenos, o do multitasking non existía. Era unha cousa, tiñamos unha capacidade de focuseo. Claro, era só unha liña temporal, non era unha película de Christopher Nolan, porque multitasking é eso, sabes? Básicamente de acordo. é unha puta liña temporal dividida en 1000 formas, sabes? Non ten moito sentido. Pero cando eras peque tú facías unha cousa Claro, e estabas a eso Sí. 3 horas e de repente mamá decía ao papá Claro. a cenar, e oh, Sí, sí. e salías de ese bucle espacio-temporal, sabes? Era todo directo, era unha peli narrativa destas vagas de Antena 3 pola tarde. En cambio, Joder. o multitasking é puro Christopher Nolan, puro Memento, estas cousas. Sí, Sí, volvamos ás pelis de Antena 3. Sí. Esa vida Son relaxada. Ese lixeira. fin de perdido. Sí, pero non é perdido, joder, Que- é tempo de parar, de descansar. Estou de acordo. Falase moito que tamén as persoas de agora, sobre todo a rapazada máis nova, non sabe aburrirse. Xa ves. E iso é perigoso, temos que tamén aburrirnos. E é certo que, por exemplo, boto en falta estar algunha finde tirado sí. no sofá sen facer nada. Pero podeche a vida. Sí, saco o Duolingo. Porque, Boto aí efectivamente. botas E diste tú aquí sentado e podería estar facendo isto, podería estar facendo aquilo. Senteste mal por non facer as cousas. Eso é. Sí. Pero eso é unha presión contemporánea de agora. Sí, é de agora. de agora, sí. É de A mí ser ainda adulto toca agora. narices, que sea contemporánea, que sea do que queira. Sí, sí. É de mal gusto, é de mal gusto. Pero é que eu, fíxate, o do aburrimento, tío, é xusto cando mellor escribo, mellores cousas me saen, de estar parado, de repente, unha idea. Pero faz así, ademais, na miña cabeza son así e empezo a escribir cousas, tío, pero que ven dun período previo de parar, de descanso, de período ducha. É dicir, ti eres capaz de aburrirte agora. Eu son capaz de aburrirme e de froito do aburrimento é cando me saen as mellores ideas. Pero é que tú, Miguel, és unha persona que a Moi mí- aburrida. No, Sí, teño unha vida No. anodina. Tranquila, lineal. tranquila, que tú estás ao lado de Miguel e estás tranquilo. sí. É verdad, falámoslo Sí, ti máis sí, eu, sí. falamos Sí, sí. mal de ti. Sí. No, pero é Normalmente. a xente non lle gusta esas cousas. Por A mí iso- encanta. No. Ah, bueno. A mí Porque encanta. das tranquilidade.
Pero hai xente que non busca rebeldía, a xente, a veces. Bueno, sí, claro. Sabes? Hai de todo no Hai de mundo. todo, claro. Os que din, vamos a Ou mimir. igual vai por épocas vitais tamén. Mira, eu igual. creo que chega un punto da túa vida como adulta, fagome autorreferencia, no que necesitas máis personas como a Miguel ao teu lado. Sí. Xente que digas ti, pois séntome aquí ao lado deste río. Vale, entonces somos personas estacionais, as personas que desprendemos tranquilidade. Moi ben. Eu recomendo aos mequemeques que adoptedes un Miguel. Adopta un Miguel. Sí, ahora Vades ao refuxio de Cambados e ali habrá como un cuanto. como un oso de peluche para usar e tirar. Crearemos a campaña Adopta un Miguel. Que é unha persoa tranquila. che proporciona Non sei se estabilidade. todo o mundo dirá que son unha persoa tranquila, pero bueno. Depende dos teus momentos. Claro. Pero que Por exemplo, comentario cando moi fago macarrilla. multitasking xogando a varios videoxogos, estou nun competitivo Claro, e un Counter-Strike, a xente claro. se queixa porque non arrancas na partida, estás botando os turnos no Civilizator ou facendo un par de líneas de diálogo de Baldur's Gate, sabes, estas cousas. Entonces desespera a veces ese tipo de procesos. Encántame o teu concepto de multitasking. Es que- porque en relación, o sea, en relación ao ocio. Claro, en relación ao ocio, non en relación a matarme a traballar. A min disme multitasking e digo, me cago en tal. 40, Multitasking, sí, o 40. meu día, en plan, ter que mandar Poñer a non sei que, lavadora. facer non sei cuánto, ir a non sei donde. Mandar tal. correos, aprenderme este diálogo, aprenderme non sei que. Todo eso. E de repente, Miguel, Multitasking, sí. multitasking. Cortarme as uñas ao mesmo tempo que me limpo o cu, sabes? No, Un sí. pouco facerma así, a por merena. xesto. En multitasking, me sale cagar a vez. Multitasking. Bueno, en fin. Pies catalóxicos, está volvendo Sí, todo isto. podes pasar a outra cousa. Pero- Eu creo que pero- confirmo que non dou feito eso, No, eu Bueno, dixen, depende. Non son moi multitasking nese sentido. non eres multitasking corporal. No. Vale. Mexo fago caca, pero as dúas Separado. cousas separadas. Hai cada quen, pero Seguidas a pero unha da outra non podes se tal, negar pero- que é ser productivo eso, porque No, sí. o sea, a sociedade contemporánea aprobaría ese tipo de Sí, de totalmente. procesos. Sí, E se pode estar xogando ao Duolingo mentras o fas, Sí, mellor. sí. Sí, sí. O mandando uns correos a Pero unha cousa que é resultado dese multitasking é que tamén vivimos a xeración actual produto diso é este cansancio que temos en riba continuamente. Xa Non sei ves. se vos sentides vos, pero é como levar alguén así cargando aquí nos ombreiros todo o tempo para baixo, estás sempre como cansado e cansada. Eu ao principio botaba a culpa un pouco á idade, porque é certo que cando éramos máis novos, imagínate, saías toda a noite, estabas ali como resacoso na cociña, non? Mentres teus pais estaban facendo cousas, e te chamaban, e de, vamos botar un fubito, e ti, vamos botar un fubito logo, Sí. e Hombre, marchabas. así xa baixo a resaca. Claro. A sudo. Pero ora, O mítico de xa terei tempo cando morra. sí, pero ora xa non. E creo que non é da idade. Eu creo que é ese multitasking e esa superproductividade que temos en riba que ao final estamos cansados. Metémoslle un montón de energía a cousas que tampouco é que sean moi retroactivas no momento, Tamén. sabes? En plan, a miña psicóloga doume un consello maravilloso, que é que tendemos moito a estar con moitas tareas todo o rato e a non ver resultados no momento. Entón, como que é importante, no? Isto estáse volvendo moi serio de repente. É como importante ter algún tipo de actividade manual, véase collages, véase puzzles, donde ti ese mismo día vexas o resultado final daquilo que estás facendo. Como que che dé a satisfacción no momento. Sí. Sabes? Non sei se me expliquei. Sí. Pero tamén é Sí, moi sí. estresante. O meu primeiro Lego que merquei Lego. hai un mes ou dos. Sí, Caramba. Sí. Ah, A casa de App. A casa de App. Confeso que tuven que poñerme a construíla de golpe. Douche ansia, Sí. puido xa vida. Quería construíla de golpe. Pero non es que podía pero esperar. o Lego atrapa a construcción, o sea, en sí mesma. Pero hai persoas que fan un pouquiño Pois tens un unha Lego grande. bolsiña hoxe, unha No, bolsiña outro día. Eu xa sabes que eu Sí, sí, por eso. colecciono Lego, Sí, sí. consumo Lego e o sea, o de telo que acabar, canto antes acabes mellor. A non ser que sexa unha cousa enorme. Pero hai persoas que disfrutan o proceso. Claro, e poñome música. Mo tomo Toma, con calma. toma. Sí. E poño, de feito hai Legos, a sección de arts de Lego, xa veñen cunha música propia para que te poñas mentras o estás montando, sabes? Isto está me flipando, non Eu tiña non nin coñecía idea No, hombre, desto. os Lego Arts son os de cadros, hai Legos de cadros, hai de Van Gogh, hai de o da Ola este, de que non o autor Sí, este sí. xaponés, e traen música a propósito que tens que poñer que encaixa co proceso de montaxe. Me flipa. Sí. Para guai. alcanzar un Nirvana aí, Hei de traer un Lego. Hei de traer un Lego. Para facelo aquí, vamos no, finos. poñelo de Feito, decoración, feito. para poñelo Pa poñelo de decoración. Ben, Mira, ben. pero teño que decir que, por exemplo, a pandemia nesto axudou un montón. No tema de relax con el multitasking. De repente puxen a facer puzzles que facía mil que non facía puzzles. Mima un puzzle, Claro, botabaste 3 horas ali
e parabas, e logo puñaste outra cousa 2 horas, e volvías ao puzzle, total. Daí non iba a marchar, non tiña mellor cousa que facer. Ti tampouco, No. se non viña a Guardia Civil por ti. Efectivamente. Pero sí. É dicir, que vos non vos cansades agora tampouco moito así. Polo menos Miguel. Eu non, son un privilexiado nese sentido. Eu sí, Pero eu estou cansada todo eu o entendo puto día. que cando estás nese proceso multitasking sea como unha especie de adrenalina e xusto se paras, dache un bofetón gordo de golpe, ¿no? Porque eso a veces pasa. A min pásame co tema das rodaxes ou cando estás fora, que estás 4 ou 5 días, vale. A tope. Non é moito, pero esos 4 ou 5 días a tope que te sacan da rutina, logo volves a casa e durmes 2 días. Porque tes unha resaca emocional. Tamén, non só Emocional física. ou de curro? Emocional e de curro, As dúas ambas. cousas, física e psicolóxica. Sí. Tens que volver a colocar moitas cousas na túa cabeza, e entender outra vez cal é a túa rutina. Claro, porque te metes nun papel. Isto é moi de adulto. Sí, bueno, ela nun papel e tamén nunhas rutinas que non son as habituales, estás con unha xente que non é a de toda a vida, que non vai ser para toda a vida, entón é como que tes que o que teu duro. corpo ten que volver a colocarse no seu sitio. Claro. Bueno, outra cousiña de adulto. Jalea real, por certo. No, Volvíme moi adulta no momento no que Sí. fun á farmacia. a comprar Meritene. Efectivamente. Mirei ao farmacéutico e dixenlle, mira, Jalea real. jalea real. Dame algo para tirar para diante nesta vida porque estou fatal. Esa estantería que tes aí toda de eso, dame todo eso. Que me recomendas? Meritene, Que Claro. adultos. vitaminas. Maritene, Sí. jalea real, vitamina C, moi importante, tomar o sol. É unha, cando estive mal, que, bueno, tío, sabes que estivera mal enfermo, eu tomaba Meritene, joder, non pasa nada. O Maritene está riquísimo, Non sei nin o que Bueno, hai é. algúns que son que no, pero A ver, é unha bebida Papas. que de proteínas, papas. sí, Pa que bebés se- ou pa xente que non Ah. pode tragar o xente maior. sólidos. De feito, en Meritene, a imaxe promocional son É unha señora. Son señores, sí. Non sei se cambiou, igual No, cambiou. hai a versión tamén de bebés, que ten un osito, creo. Ai, sí. Que? Bueno, xusto Maritene o sona un inicio- pouco como Marité, Marité. É alimento para o inicio e para o fin da vida. Joder, que reflexivo e profundo. E eu tomei supuestamente cando estaba na flor da vida. Hai algo aí que non funcionou No, ben. no, algo, E a jalea real creo que é un pouco cara. E a Meritene esa é cara. É caro. É dicir- Hombre, non está pola seguridade social, claro. Pero sabes que é barato? Poñerte ao sol. A vitamina C é fantástica. Ah, sí, eso é gratis. Porque iso tamén é algo de adulto. O O sol. de facer as xestións financeiras. Porque, como decía José Mota, non? As galiñas que entran polas que saen. E aquí pasa un pouco o mesmo. Ti cando te fas adulto empezas a suscribirte a non sei donde, unha factura por alá e uns ingresos tamén moi pequenos, e de repente veste que xestionándote aí unha partida de Monopoly que ninguén te convidou a meterte nese xogo, porque ninguén che preguntou, mira, queres entrar neste mundo capitalista civilizado e tal? Non, xa te meteron. E de repente vémonos traballando e pagando facturas. Eu hoxe quería comentarvos unha cousa. É que eu creo que mejor gestionaba económicamente mellor cando tiña 6 anos Con caramelos? que agora. Trouxe unha demostración. Eso é verdade, era unha cosa que iba a dicir, que eu teño a sensación de que duraba moito máis o que era a paga que o salario mensual de un Claro, traballo. porque vos canta paja vos daban? Depende. Mensual, Cero. 0 unidades. Cero. Eu depende do mes, do comportamento, de se Eh. era momento de exámenes, depende do que levase a casa. O sea, normalmente chungo. Eu traio vos un exemplo aquí, moi sencillito, de como gestionaba eu 2 euros de paja. Vale. Caramba. Claro, porque a mí podíanme dar máximo 2 euros á semana. Máximo. Pero Casi, 2 euros. casi 500 pesetas. Ollo, cuidado. Claro, pero 2 euros de 2000, que? 2010 ou antes, ¿no? No, Hombre, hombre, la- 2001, 2002, xa 2010 tería era unha 5 ou 6 chavala. anos, claro. 2010, claro. Claro, e ademais estaba guai porque eu decidía si gastarmos nesa propia semana ou esperar a final de mes e ter 8 euros para gastar en algo máis grande, ¿no? Entonces, vou a comentar, 2 euros pa que dan hoxe 2 euros? Pa nada. Está ajustado a Pa coller un inflación. pouco de aire e pouco máis. É que nin para unha lata de conservas da casa. No, Mira, é que non te... Para un tercio do durum que tomei antes, do falafel. Pois Vale, estaba son 6 euros, barato, estaba barato. 6 euros valeu. Moi ben. Pois mirade, eu con 2 euros, vale? Collíame 4 chicles dos que tiñan tatuajes, que costaban aproximadamente 0,05 cada un. Sí. Logo,
pillábame Uf, que rico esos escalofríos. 2 escalofríos que eu penso que serían como 0,10 céntimos. Na vida aproxima- vin ese. Colleríame Os o... escalofríos. Non o vin na vida ese, Calabo. Eu non o consumín eso. Colleríame este que estaba riquísimo e o de fresa, bueno, de limón tamén me gustaba, pero o de naranja horrible. O azul, O confirmamos, todo o mundo era o mellor. Era- Ei, apología al azúcar. Logo, claro, vai aquí nada, van canto, ni 40 céntimos. Seguimos. Palotes. Ai, los palotes. Importante. Palotes tamén, pois collemos 2 Eu porque eran a 0,10 A cada min un. eses dábame medo que se me pegasen as paredes intestinais. Porque eran como... Tiñan unha textura rara na boca. Bueno, pois eu mando desde aquí un saludo ao meu pai Eu que me tiña fixo trauma. creer que estos palotes se comían Co papel. co papel. E eu estuve comendo moito tempo estes palotes con papel. Oh, claro. fuck. Despois, que máis podíamos comprar? Uf. Hombre, por supuesto. Hostia. Isto costaba 0,25, non costaba máis. E levabas ás 5 da tarde, eran ás 5 da tarde todo o rato, daba o día para que ti quixeras. Sí, sí. Despois metíamoslle 2 destos, que tamén solían costar como 0,20, 0,25, que tiñas que meter a lenjo así, Ah, para ir tomando o pica-pica. Sí. E despois, depende do teu gusto, se che gustaba máis o pica-pica, tomaba este chupa, ou se non, tomaba as lollipop estas que son Madre mía. así. Quizás isto era das cosas máis caras. Pero levamos como €1, non máis. E despois podíamos meterlle os petacetas, que costaban 0,50. Desto acórdome porque eu gestionaba moi ben as chucherías que me podía comprar con esos €2. E logo, por último, bueno, eso é químico xa, Sí, Claro. eso quitaron xa do mercado. que era o máis caro, que eu creo que costaba 0,60 ou por aí, metíaslle unha cantimplora. Vou che dicir unha Bueno, cousa. De Coca-Cola a poder E ser. sóbrache para pagar o seguro dental. No, por supuesto. Claro. Vou che dicir unha cousa, Lidia, porque eu acórdome tamén moi ben desas e ibas ao caro, Home, pero tú que te pensas que iba con Porque- €2 collerme... Porque había as míticas de 0,5 que non saíron aí, Os ladrillos, Ah, bueno, claro. os, eu que sei, os dedos. Que iban así a... Aí, a que van granel, aí, a a pedrea, granel. claro, vas aí Sí, a sí. granel. Claro, pero mira, con €2 dabache para todo isto. Ao final de mes, con €8, eu podía comprarme €2 de chuches, a pelo picopata, a super pop, a mellor se me apetecía, ou a bravo, Picopata. sabes? Ah, pelo picopata, sí, sí. Que recordos desbloqueado completamente. E aínda me quedaban €2 ou 3 para cromos, que daquelas comprabas con €3, cantos cromos te comprabas? Moitísimo, sí, sí. E tazos, sí, sí. Ahora ves un paquete de cromos ali, €2, un paquete de cromo que te trae 3 cromos dentro, de mala calidad por encima. Ou cartas Pokémon, pa xa. Ai, sí. Eu agora non teño un sueldo fijo ao final de mes Pachuches que? e gestiono fatal. Con €2 non me dou comprado nin 2 ladrillos. Pedro Sánchez, que pasou? Porque antes con €2 se podía comprar tanto e agora non se pode comprar nada. Porque antes comprábamos cousas que queríamos e que nos gustaban e agora compramos cousas que necesitamos. Hostia. Non estou tanto de acordo eu, sí. Necesitamos ou fan nos creer que necesitamos. Bueno, eso é outro tema. Ah, pero amigo é de Vigo, claro. Desde cando este plató se convertiu na escola de Platón? Estamos Sí, sí, sí. filosofeando. Sabes outro rasgo de adultez que me esquecín de comentar? O tema de que eu noto que vou máis aos bazares chinos e estas cousas. Igual é porque é máis barato, ou igual é, non sei, pero... Pero antes tamén se iba. Pero como pa comprar que? Gallumbos? No, cousas de casa. Cousas de casa que, eso, cousas Ah, que vale. necesito, non cousas que quero. En que plan, me un gustan. estropajo, Cousas de un utilidades. felpudo. Sí. Eu noto que compro máis deso que cousas que realmente quero, porque non me dá. A mí faime feliz eso, teño que decir que como Ah, bueno, adulta bueno. gastar diñeiro en cousas que vou a ter na miña casa para que me sexan útiles e me dean así, non sei, unha boa gestión vital, gustanme. Gastar diñeiro neso. Igual que a veces incluso me gusta máis gastar cartos no resto que en min. Isto é un eso pouco moi de raro, adulto, quizás. sí. E de bo prosa tamén. Sí, Que sí. hai xente adulta que non disfruta facendo iso. No, totalmente. Hai xente adulta que ten moi pouca inteligencia emocional, non pasa nada. Eu no que gastaría cartos en todo o que me aforre a min de traballar, nun rumba, nestas cousas. E todo o que vaya saindo vou no Para comprar. poder xogar ao Counter-Strike. Autonomía que xenere a través de ese tipo de robots e cousas, todo o que salga no mercado. Pero vouno comprar. estás nese punto xa de decir, De librarme de prefiero tareas meter domésticas, 60 € nun pantalón que... Ou 300 nun rumba que xa non paso a escoba máis. No, decídeme de vou meter 60 € nun pantalón bo antes que meter 30 en dous malos. Sí. Estades en ese punto No, vital. no, eu meto 10 en 6 malos. Pero escoita, iso está un pouco mal gestionado, Teño 6 só, non pasa nada. Non mintas, que tes unhos pantalóns levis tú que utilizas moito. No, eu teño solo uns deses. Ah, pois debe ser os que levas sempre, que chore No, eso. de feito, hoxe veño cuns de Decathlon. É verdad. De quechua, É verdad. De quechua, Mira, De quechua. quechua. De Decathlon puro e duro,
marca branca de Decathlon, o sea, tío, ese Levi's debe ser un raravis no meu armario. É un Levi's negro, verdad? Sí. Sí. Pode ser. Eu acórdome, sí, Que sí. parece que non, pero... Que sí non- que te É un pixa! pícome. ese caeu nunha oferta destas poderosa. Ah, moi ben. Non foi de, sabes, de alza, non foi foi nunhas rebaixas. Pero en balance, que tal a adultez? Imos ben, non? Sí, o qué? Eu pregunto. Eu non me vexo moi adulta, pero tampouco claro. me escondo. Eu considero que debemos ser adultos felices. Creo que para ser adulto feliz Claro, non hai podes que renunciar, Non sí. hai que renunciar a ser un cativo e unha cativa. Eu creo que hai que facer a vida de adulto, hai que situarse, porque hai moitas persoas que pensan que siguen sendo nenos. E iso é moi perigoso, sobre todo cando tens que convivir con outras persoas. Hacia o resto, claro. Claro, se ti te crees un neno na túa casa, fai o que queiras. Pero hai que non sei, ser felices sendo adultos tamén. Que cando eres cativo eres feliz, se as cousas van ben da vida, eres Claro, feliz. claro. Pois intentar manter iso. Hasta o final do día intentar ser felices, porque unha das cousas de ser adulto é que a vida se complica, te volves como máis gris, non? Más grinch. Pero se Sí. complica a vida enfurruñado. ou a complicamos nós. Claro. Part 50-50. Claro, Fite. Sí. A vida é dura e tamén nos complicamos nós, non? Claro, claro. Con multitasking, con Con cansancio. sobrepensar. Eu penso que cousas. para isto hai que revisarse. Eu hai cousas que a min me gustan moito desde que son pequena a facer e non quero renunciar a elas. Por exemplo. Mentras tanto, eu non lle faja mal a ninguén. Me explico? Que te fai feliz que sigas facendo de sempre? A que non renunciaches nunca. A ver, vou contar algo que é un pouco íntimo, pero vai quedar aquí entre esta comunidade que é moi pobre. Claro, non pasa nada. Por exemplo, eu, sin querer, pois moitas veces teñome levantado chupando o dedo. Pois eu penso que é algo que me fai feliz, porque levo facendo desde que son moi pequena. Pois, non te asustas, non Tiñome non o sentido separas, mal de decir, ai Lidia, por favor, cos 26 anos que tes e levantaste chupando no dedo. Pois mira, aí vos lo deixo. Estou vos dando unha lección de adultez. Porque non me arrepinto de facer ese tipo de cousas. Ou, estas movidas de que tamén están como consideradas moi non de xente inmadura, pero este rollo de facer ruido pola calle, o pasalo ben, falar en alto, expresarse de forma pouco convencional, ir a unha cafetería con un xogo de mesa e xogar cos teus amigos ese xogo de mesa, non sei, cousas que están como moi ancladas á infancia e que poden perdurar na nosa vida tranquilamente e facernos moi felices e non por eso eres menos adulto, menos responsable ou máis inmaduro. En plan, creo que é fácil convivir con eso. E eu reclamo os meus espacios para seguir sentíndome cativa. É justo e necesario. E é moi meque-meque. É revolucionario. É fucking revolucionario. Sí. Manterse cativo é ser meque-meque. Os meque-meque son adultos inmaduros. Nós dixémolo moitas veces, que somos tres nenos falando. Moitas veces é que realmente somos tres cativos falando de cousas que lle gustan e non sentíndonos juzgados, porque eu creo que aquí o que me pasou é que nunca me sentín juzgada por vos. Ostras, que bonito, Lidia Veiga. É Claro, verdad. entre nos non, logo por redes é outra cousa, No, pero é Hai que ir certo. a ler os comentarios de TikTok. Pero algo hai de guai Sí, cando sí. estás en este tipo de grupos, que é que de repente é como os nenos. Existe o bullying, efectivamente, pero hai algo nos nenos de inocencia e de Non aínda xulgar. non chegaron a procesar, non chegaron a poñer os 70.000 filtros que nós poñemos de persoas adultas e de cousas que hai que ser na vida para semellar que avanzas e eres adulto, sabes? É como que... Sí. Porque Eu no sempre- exército sempre- meque-meque escoitamos, pero non xulgamos. Eu sempre odiei esa frase de eu a tua idade xa tiña casa, piso, tiña tamén un barco, Iso un que te tanque. decía o Antón, non? Eso, Antón, que O vai comprar un Antón. piso agora. Dime, eu xa teño fillos, xa teño de todo. Eu a tua idade tiña, sabes, tiña unha colina, xa, un mercado. Se me dicir, Cala a boca. José Luis, cállate la boca. Cállate. Eu non choro todos os fines de semana porque son infeliz. Sí. Eu non me baixo unha botella de whisky cada 2 domingos. Yo! Meu, eso é... Estás convertindo xa nesto. Pois eu creo que a maioría de xente que nos escoita tamén son adultos moi maduros. Creo que se están sentindo totalmente identificados e identificadas con todo o que dixemos.
E xuntarse, Sinceramente, eu creo que é importante xuntarse e facer comunidade, como facemos nos aquí, con xente que saque como o teu cative interior, sabes? En plan... Sí, e creo que nas súas casas ahora mismo están así como dicindo... A mimir. A mimir. A vivir. A vivir, chicos. Seguramente pausaron ahora o Counter Strike para secarse as vaguas. Sí. Pois que ben este moi Quedounos moi emotivo, sí, creo, sí, non? que estaba dicindo, estou moi emocional agora mesmo. Estou como nunha rodaxe. Transitamos por moitas emocións. Sí, empezamos así como, unhas risillas, pero estou agora como así moi... Ben. Jo, que guai, sí. Mola estar con xente que non tes que renunciar a nada para sentir que de repente xa eres adulto. Mira, tes Que un non te programa... xulgan. Es que somos la puta hostia, Sí, verdad, é que estamos guai. Aquí estamos, planchando a roupa interior... non sei. Tan guais, Bueno, tan guais, eu no. a roupa interior non Eu a plancho tampouco a nunca. plancho era por facer má guai. Ah, vale, que eu a interior non a plancho nunca, xa me No. costa planchar a exterior como a planchar a interior. As sábanas, no, hombre, no, No, está esa feo, isto está feo. Eso planchalo nunca. Pero aquí estamos. Pois bueno, me que foi un auténtico placer revivir esta adultez ou comezar a adultez con voz, con voz todo. Con voz Así que nada, 1 millón a Miguel, 1 millón a Lidia, 1 millón a Martín. E 1 millón a todas e a todos vos que nos escoitades e vos sentides tan nenos e tan nenas como nós. Así que nada, que teñades boa semana e sede moi felices. Abur. Chao, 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 chao.